O Servizo de Gardacostas de Galicia reforzou os controis contra o furtivismo tras a veda do polvo. Aumentaron o número de inspeccións, chegando en toda a costa galega ás 1000 ao longo do pasado mes de xullo. Esta mañá a conselleira do Mar participou nunha desas inspeccións. A embarcación partiu de Vilaxoán e fixo un percorrido pola Ría de Arousa, un dos puntos onde se incrementou a vixilancia. Aquí na Ría de Arousa o incremento de inspeccións con respecto ao ano pasado foi dun 30%, na Ría de Pontevedra, por exemplo, o incremento foi dun 70% de inspeccións, pero estamos traballando exactamente igual en toda Galicia. Xa vos digo, se fai unha planificación do traballo en función das especies que estén en veda ou que sexan máis sensibles. Froito dese incremento das inspeccións tamén aumentaron o número de decomisos. No pasado mes os gardacostas retiraron preto de 5.500 nasas caladas de xeito regular no litoral galego. A meirande parte desas nasas incautadas estaban destinadas á captura de polvo. Un dos produtos que é máis codiciado por os furtivos se trata do polvo, por a alta calidade que ten e tamén por o precio que despois xa consiguen nos mercados, e teño que destacar que no mes de xullo se fixeron máis de 1000 inspeccións e se incautaron máis de 5.500 nasas de pulpo. Ademais dos controis sobre o polvo, no verán tamén se pon o foco na nécora. Aumenta tamén a vixilancia contra o furtivismo de bañador que afecta aos bancos marisqueiros de ameixas e berberechos. A conselleira fai un chamamento aos consumidores para poñer couto ao furtivismo. Insiste en que comprando produtos ou polas vías legais o problema quedaría resolto. Eu creo que é importantísimo que toda a ciudadanía nos axude na loita contra os furtivos, consumindo única e exclusivamente produtos comprados a través dos cauces legais, porque o facelo en sentido contrario é frear o desenvolvemento de Galicia, frear o desenvolvemento do mar de Galicia. A titular de Mar lembrou que nestes momentos se está a renovar de xeito parcial a frota do Servizo de Gardacostas coa construción de 5 novas patrulleiras e que este organismo vai ver reforzado tamén o seu orzamento nun 5%.